O Concello de Muros estuda a recuperación da vella lonxa, un proxecto ambicioso e útil que aínda está por determinar. A recuperación da antiga longa de Muros é unha das obras que aínda están pendentes, pero un dos obxectivos do equipo de goberno. O principal obstáculo para poder recuperar esta edificación e destinala a varias actividades está na financiación, xa que se trata dunha actuación de gran envergadura. Hai obras importantes que a mí me parecen moi necesarias e que non tivemos capacidade aínda de empezar a abordalas, como, por exemplo, a recuperación e aproveitamento da antigua lonxa, da lonxa vella, na que temos unha idea que eu creo que é moi interesante, pero, bueno, é dificultoso, é unha obra grande, estamos estudando en posibilidades e hai xente traballando xa en propostas de proxecto e de actuacións, pero o importante aí é acadar financiación. Entón, bueno, estamos traballando en unha obra moi importante que pode aportarlle moito ao Concello de Muros e especialmente aquí á zona do casco de Muros. Entre as ideas que se están a barallar sitúase a creación dun punto de venda de peixe e marisco neste edificio, pero tamén posibilitaría a creación de un punto de información turístico para os visitantes que se achegan a esta vila e que principalmente o están a facer por mar. A idea que estamos barallando aí é unha idea que daría resposta a moitos problemas que hai aquí no casco. Sería recuperala para un punto de venta e distribución de produtos relacionados co mar, unha especie de plaza de abastos. Digo especie porque temos unha plaza de abastos, entón aí podería ser o momento oportuno e ideal para lle dar solución á actual plaza de abastos que ten moitísimos problemas e que non hai maneira de que se implanten postos ali. Entón, podería ser unha nova plaza de abastos de produtos de calidade, singulares e vinculados ao mar, á ecoloxía e á agricultura, complementado con un punto de información turística, co cal esa zona se convertiría no centro de recepción de visitantes. Si fóramos capaces de trasladar para esa zona tamén a parada de autobús, teríamos aí concentrada a chegada de visitantes a Muros tanto por mar como por terra, porque está xusto enfrente do Porto Deportivo, que se está convertindo no principal punto de entrada de turistas e de visitantes a Muros. Incluso estamos valorando a posibilidad de que sirva para dar algún servicio como, por exemplo, a capitanía, pero isto está moi verde, insisto, e tamén algún local de reunión para persoas xubiladas vinculadas ao mar. Converter a zona nun centro de interpretación de visitantes a un proxecto ambicioso que de momento vai ter que agardar.